videoconferencia de que puxeran tal, Doutor Acevedo, en nome pois de todos queríamos darvos a... Pretendemos con esta xuntanza pois trasladarvos dende a necesitedes. Gracias a ti e gracias a todos os profesionais agora pois co pouquiño que queda dende a primeira dose ata a cita para que poidan sair adiante. E por iso tamén foi o motanas en este mes de xaneiro que toca ser moi prudentes, que vos pedimos de coronavirus entre traballadores que por sorte non foron... Escoítase ben, sí? As persoas maiores e as persoas con discapacidade. Bueno, pois moi bons días a todos e a todas. Hoxe imos a manter unha nova reunión cos profesionais das residencias de maiores públicas de Galicia e imos a convocar, ou vimos de convocar esta reunión con un doble obxectivo. Por un lado, volver a darlle as gracias polo intenso traballo que fixeron en estes meses de pandemia sanitaria, tanto os profesionais sanitarios como os sociosanitarios que traballan nas residencias de maiores e tamén pois vimos de convocalos para pedirlles un último esforzo. Sabemos que están cansos e que nestes momentos poden sentir un certo desánimo polo intenso traballo que levan facendo e aínda por todo o intenso traballo que queda por facer. Galicia é unha comunidade líder a nivel nacional no proceso de vacunación, xa se levan suministradas máis de 30.400 doses, pero aínda queda un pouquiño ata a segunda doses para que o 100% das persoas maiores estén plenamente inmunizadas. Polo tanto, aínda quedan unhas semanas que manter a máxima precaución e a máxima prudencia ata que todas as persoas de maiores e con discapacidade de Galicia que viven en un centro residencial estén plenamente inmunizadas. Por iso, Galicia ven de decidir ou ven de enviar unha nova circular a todos os centros residenciais de Galicia para recordar que hai que continuar mantendo todas esas medidas de precaución e de prevención que se viñeron aplicando nos últimos meses e tamén o Comité Clínico ven de elevar ao nivel máximo esas residencias de maiores de Galicia, o que supón suspender as visitas dos residentes ao exterior e minimizar as visitas dos seus familiares, ata unha por semana, cun obxectivo de continuar mantendo e sendo prudentes coas persoas maiores establecendo esas medidas de prevención e tamén continuar mantendo o seu benestar físico e emocional e que poidan polo menos recibir unha vez á semana as visitas dos seus familiares. En definitiva, quedan semanas moi difíciles, semanas moi complicadas ata chegar a ese 100% de vacunación e o 100% de inmunización. Por iso lle pedimos un esforzo aínda maior a todos os centros residenciais de Galicia para que continúen en todo momento protexendo e coidando a